Semente 2, o autocuidado físico. Podo aceptarme tal e como son. Con esta semente queremos despertar todos os nosos sentidos para atender o noso corpo dende a importancia das necesidades que de ele escoitamos e así cubrilas da forma máis saudable posible. Queremos cultivar unha maior satisfacción da convivencia con noso corpo. Entendemos o autocuidado físico como unha conexión corpo-mente que vai moito máis alá que atender a estética de realizar exercicio ou de elexir unha alimentación con máis ou menos aporte calórico e programar o noso descanso. En si estas accións externas de autocuidado destinadas de fora a dentro do noso corpo sí que son funcionais para un autocuidado xeral. Pero, creemos que nutren a raíz do noso benestar e percepción corporal? Dende o espazo de autocuidado de Psicoloxía de Galicia, o que queremos é motivar a incorporación da toma de conciencia corporal de dentro para fora, en estes xestos de cuidado xa habituais do noso día a día. Podemos aprender a cuidarnos mellor. Tomar conciencia que estamos en permanente cambio pode nos axudar a unha mellor percepción da saúde e benestar. Non sempre disfrutamos dunha condición física excelente. A dor e as doenzas están presentes na nosa vida. O corpo é a chave que nos abre a conexión do momento actual, xa que el sempre se atopa no presente. Aprender ou reaprender a parar e escoitalo é a raíz da nosa percepción corporal. Practicar o autocuidado físico lévanos a acollernos en todas as nosas situacións persoais, a tratar con respeto e aceptación ao noso corpo e a adaptar as accións do cuidado corporal a nosa realidade, aquelo que sentimos. Para cultivar esta práctica diaria, propoñémosvos 3 sencillas accións. A primeira, o despertar do corpo e a mente, a motivación dos nosos sentidos. Permítete sempre que poidas que a túa pele este en contacto directo con algún elemento da natureza, rochas, madeira, terra, auga. Pretendemos redescubrir o poder da natureza como fonte de calma e descarga natural. No día a día, debido a situacións persoais, familiares ou laborais, o noso corpo acumula moita tensión que necesita ser liberada para non enquistarse con sensacións de malestar. O sentido do tacto coa natureza, como por exemplo a través das nosas palmas das mans ou pés, axúdanos a traernos ao momento presente e pode funcionarnos como unha toma de terra para liberar sensacións pasadas ao longo do día e tamén descubrir onde se aloxan no noso corpo as tensións que precisarán ser aliviadas. Practicar a conciencia dos nosos sentidos como elementos naturais de conexión e descarga é autocuidado físico. A segunda das accións que vos propoñemos é o movimento corporal. A atención e a percepción ao noso movimento. Brinda ao teu corpo a oportunidade de estirarse, de crecer e de expandirse ao longo de todo o día. Cando prestamos atención á nosa postura corporal e tomamos conciencia da posibilidade de movimento e cambio en ela, melloramos a percepción do noso benestar. Se a túa actividade diaria mantente na mesma posición moitas horas, recorda que podes parar a conectar coa túa linealidade corporal. Cabeza, cuellos, ombro, columna, pernas e pés. A incorporación deste xesto de cuidado persoal na túa vida, parar, atender a postura corporal, practicar movimento e reiniciar a actividade é autocuidado corporal. Por último, a terceira das accións que vos propoñemos é a alimentación consciente. Nutro o meu corpo de dentro a fora. Ao menos unha vez ao día, ademais do que queres comer, elixe dende todos os teus sentidos con quen vas a compartir esa comida, ou se prefires só un soa. Decide como vas a facelo, date tempo, respeta ese ritmo e, por último, onde o podes facer de xeito que o espazo te aporte calma para prestar a atención a esa acción en concreto de cuidado persoal. O saudable das nosas accións rutinarias, como a alimentación ou descanso ou a hixiene, están na toma de conciencia de como as realizamos. Darnos conta disto, danos a oportunidade de mellorar, danos a opción de cambiar se así o queremos e, sobre todo, danos a satisfacción de gozar das accións do autocuidado. Dende o Colexio de Psicoloxía de Galicia, esperamos que esta semente sexa de utilidade no teu cultivo de benestar personal. Anímote a que continúes na senda do autocuidado.